que hai unha porcentaxe moi grande, mayoritaria, de xente que todavía non cobrou as axudas de novembro. O problema é que as facturas e os costes que ten que soportar un hosteleiro co seu negocio este cunhas restriccións, este totalmente pechado, esas veñen cada mes e hai que cumpliras. Dende a Asociación Boiro Rianxo Hostalería solicitan como medida máis efectiva para o sector a posta en marcha dunha campaña de bonos para a súa utilización por parte da hostalería, como desenvolveron noutras zonas do país. Un cidadán pode comprar un bono que ele aporta unha cantidade, sexa un bono de 10 euros, sexa un bono de 20 euros, ele aporta a mitade, dentro do Concello se aporta outra mitade, ese bono vai destinado a un comercio, a un establecemento de hostelería en particular, da hostelería e tamén do hospedaxe. Nos plantexámoslo para os dous, hospedaxe e hostelería. Propoñen ademais que a campaña se desenvolva no mes de maio e que se axilice ao máximo o pago do importe dos bonos aos locais, evitando posibles demoras no seu abono, porque iría en prexuicio do propio sector. E é unha axuda directa, porque ao ir ao establecemento, que é outra das cousas que pedimos, que se chega a realizar esta acción, que o mecanismo de pago, de cobro dos bonos por parte dos establecementos sexa moi rápido, porque senón sería ainda unha lousa máis encima da situación xa tan crítica que están pasando. Se este verán, que hai moitos nubarróns sobre el, o verán falla, ollo, e avisamos, a situación pode ser irreparable para moitos anos, porque pode pechar ata o 70%. Entonces, eu creo que hai que ir poñendo, mentre se pode, os medios para intentar apoiar aos sectores danificados, aos sectores prexudicados, e que poden resistir. Non gañar diñeiro, aquí non se trata de gañar diñeiro, trátase de resistir.